Punto 14. Moción do BNG sobre a reivindicación do 25 de novembro. Portavoz nacionalista, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Ben, o 25 de novembro é unha data referencial para dar visibilidade e reivindicar a necesidade de incrementar e mellorar a loita contra a violencia machista. Desde que no ano 81, ao beiro do primeiro encontro feminista latinoamericano e do Caribe, que tivo lugar en Bogotá, mulleres desta participantes neste encontro acordaron conmemorar o Día Internacional da Non Violencia contra as Mulleres na memoria das irmás Mirabal, que asesinou o réxime dictatorial de Trujillo na República Dominicana no ano 60. Unha data que posteriormente foi acollida en diversas organizacións e institucións internacionais con diverso compromiso de fondo, mesmo en calendarios oficiais. Segundo os datos inventariados polo Observatorio Feminicidio.net, que analiza e estuda os rexistros de diferentes tipos de feminicidio, no noso país rexistráronse canda menos 55 feminicidios e outros asasinatos de mulleres nos últimos 7 anos, do 10 ao que vai de 17. Foi no 2015 o ano do rexistro máis alto, con 13 mulleres asasinadas en Galiza, das que 8 foron feminicidios íntimos no ámbito da parella, unha cifra que levou o noso país a encabezar ese terrible ano a taxa de feminicidios do Estado español, aínda sin ter en conta vítimas crianzas, das que de 5 asasinatos no Estado foron 2 no noso país. Do global dos casos analizados, máis do 60% tiveron lugar no ámbito íntimo, o que dá unha dimensión da importancia deste, máis tamén da necesidade de non cinguir a violencia machista ao ámbito da parella, porque estaríamos a deixar fora moitas casuísticas que tamén deben ser obxecto das políticas de prevención e erradicación, así como do cómputo de estudo, como falábamos cando abordábamos hai uns intres o plan de igualdade. Así mesmo, resulta particularmente alarmante e indica a necesidade de mellorar o marco xudicial o feito que desde o ano 2010 foran 11 as mulleres asasinadas que presentaban unha denuncia previa, 2 das cales foran retiradas, unha rexeitada, en outros 3 casos o agresor tiña orden de afastamento que se incumpriu. Así mesmo, os informes e avaliacións que emanan do Observatorio contra a Violencia Doméstica e de Xénero do Consello Xeral do Poder Xudicial ilustra a resposta da Administración da Xustiza e as eivas que o seu funcionamento ten e as necesidades que ten de mellorar o seu servizo. Grazas á loita de moitas persoas a prol da erradicación da violencia machista, avanzamos colectivamente como sociedade na súa visibilización, un camiño en que tivo e ten un fundamental papel o ámbito da movilización, o ámbito do traballo crítico e exixente de diferentes movimentos de mulleres no noso país e no resto do mundo. Un traballo de visibilización, de denuncia e de reducción que dista aínda de ser colectivo, asumido de maneira colectiva polo total da sociedade e prioritario para toda a sociedade e para todas as axendas políticas. A diagnose da vixencia estrutural das violencias machistas contra as mulleres debe comprometer as institucións e destinar maiores recursos económicos, humanos e materiais para tal fin. Transformar a sociedade, reducindo a fortaleza do patriarcado e superar todas as manifestacións de desigualdade e de violencia que sofren as mulleres ten de ser un obxectivo prioritario e político de primeira orde. Polos posto, propomos a adopción dos seguintes acordos. Instar a Xunta de Galiza a avanzar na concreción do Pacto Galego contra a Violencia Machista, acordado por unanimidade polo Pleno do Parlamento Galego pasado 25 de xaneiro deste ano, a comenzar por destinar o 1% dos orzamentos para 2018 á prevención e loita contra todas as formas de violencia exercidas contra as mulleres, con especial atención a aumentar os recursos destinados á asistencia e protección delas e as súas crianzas, a millora dos medios e recursos xudiciais garantindo a existencia de espazos diferenciados para vítimas e agresores en dependencias xudiciais, o acompañamento das mulleres en situación de violencia machista durante todo o proceso e a súa atención por parte de persoal con formación especializada. En segundo lugar, instar a Xunta de Galiza a cumprir e avaliar o grao de cumprimento da normativa recollida ao abeiro do Decreto Legislativo 2/2015 de 12 de febreiro que refunde as disposicións legais da Comunidade Autónoma en materia de igualdade, con especial atención ao desenvolvemento e cumprimento do recollido na Lei 11/2007 de 27 de xullo galega para a prevención e o tratamento integral da violencia de xénero, que foi e ainda é pioneira en moitos aspectos no Estado español, e comprometer o apoio da corporación ás mobilizacións locais e nacionais que desenvolvan as organizacións feministas galegas contra a violencia machista os 365 días do ano. Dicíamos antes, cando abordábamos o plan de igualdade, que isto ten de ser unha cousa todos os anos e todos os días e non só de determinadas datas, e isto que pretende demandarlle a Xunta de Galiza fondos para que esa parte das medidas que teñen a ver co combate á violencia e que o Concello non pode facer, que o faga
o goberno galego, que sí, que pode, debe e ten a obriga legal de o facer. E polo momento máis nada, moitas grazas. Portavoz de Votacións en Común. Rápido. Concordamos con todo o exposto e co fondo, a forma e os acordos da moción, vamos a votar favorablemente, nada máis. Portavoz de Votacións Novo. Ben, todas as forzas do Parlamento Galego acordaron por unanimidade facer este pacto galego en contra da violencia de xénero. Este acordo, como di a moción, xa é de xaneiro. O tempo pasa e non se avanza na concretación do pacto. Imos mal de tempo, ainda non hai pacto sobre a mesa e despois de que o teñamos feito hai que dotalo da partida orzamentaria. Senón non serve de nada. Facer algo e non asignar recursos é como non facer nada. Dentro de pouco deberíase aprobar o orzamento para 2018 da Xunta de Galiza. Non temos o pacto antes. Se non temos o pacto antes, dubido que a Xunta de Galicia meta os recursos no orzamento, polo que sospeito que terá que quedar para o orzamento de 2019 e iso é moito tempo a hora de combatir a violencia de xénero. Este pacto é moi necesario e cousas como o que fixo o ministro de Xustiza de dar orden de non custear ningún xuez sustituto para o ano 2017 non axudan. E aínda fai pouco o Parlamento Galego, todo o que dicilo, por unanimidade, solicitou ao Goberno do Estado unha consigna económica para mandar xuíces sustitutos para destapar, desatascar máis que nada os xulgados de violencia da Coruña e de Vigo pola situación de colapso que están sufrindo. A moción vai ter o noso apoio e nada máis e moitas grazas. Portavoz Popular. Gracias, señor alcalde. En el último pleno del mes de septiembre que se celebró en el Congreso de los Diputados, se aprobó el texto del Pacto de Estado contra la Violencia de Género. En ese pacto se trata de integrar y coordinar la respuesta a cualquier forma de violencia contra las mujeres, sea física, sexual, psicológica, económica. Así también como otras formas de violencia que afectan a las mujeres, como temas tan serios como la trata de seres humanos con fines de explotación sexual, mutilación genital o los matrimonios forzados. En este sentido, desde el PP se hicieron propuestas concretas en los ámbitos sanitario, jurídico, social, educativo, para reformar, avanzar y reforzar lo que consideramos prioritario para concretar las respuestas a todas las formas de violencia. El objetivo es que la intervención con las víctimas sea lo más eficaz y rápida posible. Además, que también es prioritario seguir avanzando en algo fundamental e importantísimo, que es la prevención en la educación emocional y sexual en igualdad en todas las etapas educativas. Entre todos debemos seguir insistiendo en la concienciación, implicando a toda la sociedad, ya que aún hay muchas mujeres que siguen sufriendo esta violencia y no se atreven a denunciarlo, un silencio que muchas veces acaba con su vida. En este Pacto de Estado se articulan medidas para las mujeres víctimas de la violencia machista en muchísimas zonas rurales, inmigrantes, mujeres víctimas con discapacidad. También se presta protección, en lo que me refieren a la moción, a las menores víctimas de esta violencia, ya que en muchas ocasiones los menores, desgraciadamente, son utilizados como medios de venganza y de presión contra la propia madre. Son 213 medidas que tienen un compromiso de 1.000 millones de euros para los próximos 5 años. Es, por lo tanto, evidente el compromiso en la erradicación de la violencia machista, que siempre seguirá siendo una de las prioridades políticas. En cuanto a los plazos, que hacen referencia también en la moción, en este Pacto de Estado se ha acordado por unanimidad que el plazo sea de 2 meses que tiene el Gobierno para consensuar todas estas medidas con todas las comunidades autónomas, organizaciones empresariales, sindicatos. También se da este plazo de 2 meses para traer al Congreso textos legislativos para realizar las modificaciones oportunas en las leyes correspondientes, que son muchas, no pocas. Por lo tanto, es materialmente imposible acortar esos plazos, que ya son mínimos, precisamente plazos que pretenden dar una capacidad necesaria y precisa a las administraciones autonómicas y locales y a todos los interlocutores sociales que quieran proponer mejoras y enmiendas a este texto salido del Congreso y del Senado. En definitiva, por seguridad jurídica y para dar tiempo al acuerdo en torno a estas medidas, es preciso contar con ese plazo, que ya es de por sí bastante ajustado. Entendemos, por parte del Partido Popular, que
muchas concretamente en el punto 1 del acuerdo, lo que se insta a la Xunta de Galicia, hay muchas de las medidas que ya se están realizando, como concretamente pues, bastantes recursos destinados a la asistencia y protección de las crianzas, mejoras de los medios y recursos judiciales garantindo a existencia de espazos diferenciados para vítimas e agresores de independencias judiciais, acompañamento das mulleres en situación de violencia machista. Existen muchas, en diferentes partidos judiciales, muchas asociaciones que les asisten durante todo el procedimiento, desde la presentación de la denuncia hasta incluso acompañarlos en el procedimiento judicial. En cuanto al punto segundo, al acuerdo, instar a Xunta de Galicia a cumprir, entendemos que cumprir a lei, que evidentemente é unha disposición legal, e por último, en cuanto a comprometer o apoio da corporación ás movilizacións locais e nacionais, evidentemente estamos de acordo con que se acompañen os 365 días do ano, non solamente o 25 de novembre e o 8 de marzo. Pero porque moitas destas medidas xa se están utilizando, pois o noso voto será abstención, nada máis. Portavoz socialista. Gracias, señor alcalde. Ben, moi brevemente, ceñíndome concretamente, o Grupo Municipal Socialista vai a ser favorable a esta moción porque estamos de acordo tanto na exposición de motivos como en todos os acordos que nela se plantexa. Portavoz nacionalista. Señora do PP, porque non entendeu a moción, fala dun pacto estatal que nós non estamos a falar, e nós xa marcaba na intervención que falamos do ámbito galego porque temos unha lei de protección integral contra a violencia machista que vai por diante da legislación do Estado, moito máis ampla, moito máis garantista, moito máis ambiciosa e cubre moitas casuísticas que a lei do Estado non cumple. Por lo tanto, o que precisamos é desenvolver ese pacto galego porque ten que darlle resposta a esa lei galega. E non é un problema de seguridade xurídica, é un problema de vontade política. E entón, o que ten que facer o goberno é desenvolver ese acordo ao que se chegou por todos os grupos do Parlamento galego, cedendo todos e todas, é certo, e hai que poñer un valor tamén, mas, a ver, dándolle a volta ao razonamento. Se non vas cumprir unha cousa, para que das a palabra en algo? Que sea o reproche que nós facemos ao goberno galego, non? Entón, evidentemente, vas ao que conta de verdade, aos cartiños. Vas ao orzamento, vas a execución orzamentaria do ano en curso e ves efectivamente que foi dese pacto galego acordado en xaneiro deste ano nas prioridades da Xunta, porque ao final, no orzamento e na execución, está a prioridade política do goberno. E entón, claro, ves cousas como que efectivamente se constata que o PP pois non tiña compromiso con estas cuestións, porque cantan os números concretos. A 30 de setembro, terceiro trimestre, execución orzamentaria, datos que dá a Xunta no Parlamento. Programa que menor execución presenta son os relativos á protección da muller e violencia machista. Outros significativos como fomento do emprego, cultura, medio ambiente, vivenda, urbanismo, medio rural e programas ligados á innovación cara ás mulleres. Por exemplo, programa de protección e apoio das mulleres que sofren violencia de xénero, sintomático deste problema que estamos a debatir, execución a 30 de setembro do 53%. Esa é a prioridade, o sea, claro, esperando tal. Entón, un programa que non sobe máis que un 4%, a pesar de que os orzamentos para o 18 subiron 265 millóns de euros, como se insistiron todos estes días nos medios de comunicación. E sí que é certo que desde que o recortaron no 9 até de agora medrou, pero que é o programa que acumula máis recortes? Outro exemplo, accións para a igualdade, protección e promoción da muller. Recortes de 219 millóns de euros desde o 9 e un 41,70 de execución este ano. A 30 de setembro, insisto. Este é o compromiso real. Entón, claro, podemos enredar en que se estamos esperando a que as ranas lilas queden calvas ou a que haxa non sei que cousa dun pacto de Estado que, ademais, as formacións que o asinaron están denunciando que non se cumple, que non hai vontade de cumplir, entre outras cosas, porque tampouco hai cartos a disposición orzamentaria para executalo. Entón, que? Volvemos un pouco que falábamos no plano da igualdade. Claro, todo isto está moi ben, pero sin cartos detrás non é nada. E o problema é ese. E por eso pedimos á Xunta que cumpra a palabra que dou. E se non que nada era. Algo que me parece que entra dentro do máis lógico que se pode pedir a calquera filla de veciña. Pero bueno, agradecemos a súa abstención. E o voto favorable das restas formacións, obviamente. Portavoz de Betanzos Novo. Portavoz Popular. Portavoz Socialista. Ben, se somete a votación, señor secretario.
Sométese a votación o punto 14, moción do BNG sobre a reivindicación do 25 de novembro. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Cos votos do Grupo Nacionalista, Betanzos Novo, Betanzos en Común, Grupo Socialista e abstención do Grupo Popular. Punto siguiente.